Chegou maio, e con maio Festival de Cans, e co Festival de Cans o meu aniversario, porque teño a sorte de que sempre coincida o 23, se me vedes por ali, felicitadesme, o mellor os convido unha caña. Como levo tantos anos indo, xa sei como hai que preparar un kit festivaleiro. Facedeme caso porque isto pode vos axudar a sobrevivir a eses 4 días de tolemia. O primeiro de todo, pasade pola zona de merchandising e mercade unha camiseta. Esta é do ano pasado, a deste ano mola mogollón. Camisetas, chapas, tazas, porque hai que seguir apoiando este tipo de proxectos. Se credes que haxa máis festivais de Cans, tedes que mercar merchandising. Facedeme caso, por favor. Pasta, porque haberá que comer e que beber, digo eu. E despois de comer e de beber, lavar os dentes. Non lle fagades caso ás marcas porque isto non é brand placement. Despois, pastillas. A partir do segundo día fundamentais para aguantar as resacas, ou iso, ou seguir bebendo. Kleenex. Porque aínda que están moi ben preparados, como vai pasando tanta xente, xa quedan ás veces en papel higiénico. As chaves do coche. Só para ir. Non para volver. Se ides moi perxudicados, podedes coller o bus ou un taxi a Vigo, entre 4 persoas, por 5 euros, máis ou menos. E no festival non o precisades. Ides camiñando ou montades no chimpín, que é unha experiencia singular. Tabaco. Perfumadores. E chisqueiro. Aínda que non fumes, é moi bo para socializar, de verdade, que coñecedes a moita xente así. Despois, as gafas para mirar os concertos e as curtas, e as gafas de sol para que non vos miren as ojeras, e porque sempre chega o día despois. Teléfono, para ir estuiteando as cousas interesantes que vayan acontecendo. Penso que o hashtag é Festival de Cans. E tedes que pasar polos galpóns, porque este ano imos estrear o episodio perdido, o número 2 de Joke Business. Se eu fora vos, non mo perdería, sobre todo por ser os primeiros en velo. Vai estar ali antes que na rede, antes que na nosa web. Oh, non aguanto de vez por estar no festival, por estar na Leira de Alicia, pasear polo Cans Boulevard, ver os concertos do Torreiro, ver os amigos, ver a Víctor Fábregas no seu estado especial, a chetelera aguantando a barra. Que guai. Imos xa? Pero que día é hoxe? Ainda? Jope. Pois nada, a esperar. Xa? Vou dormir, a ver se pasan uns días antes.